agrediéndose a una vez agrede uno y alguien inventa que somos 5 personas que no damos, Maxi, Sí, ¿sabes lo que hay? ¿Sabes lo que hay? Mucho rencor. No sé si entendiste lo que te quise decir. Hay mucha filmación, pero luego tijeretazo. Dímelo a mí. Luego sale lo que y lo que no, lo cortan, porque es personal, la caballero también. ¡Justicia! ¡Menos represión! ¡Más justicia! ¡Menos represión! ¡Ciegos somos todos! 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 Nada, eles acusan, non sabemos moi ben, atendendo a que uns empurróns e dun forceseo que non aconteceu, que o único que pasou foi que eu estaba mirando todo o transcurrir e que é moi difícil de comprender a vista de como pasou a cousa. Ese 15 de decembro deteñen a un rapaz que non é e que xa non o chamamos a declarar, e a min 3 semanas despois que estou identificado por duplicado, que ese mesmo día volvo a Rotonda e me volvo a presentar, non me deteñen ata o 9 de xaneiro. Bueno, todo o debir dos feitos é moi, non sei, moi curioso, moi sospeitoso. E que probas presentas e que probas presentan eles? Hai algunha forma de aclarar a cousa? Os policías teñen presunción de veracidade e se lles presume obxectividade. Chama a atención que atendendo a iso teñan contado ou defendan unha declaración na que estamos ali policía, un rapaz que non está eu, e pensamos que hai algunha persoa que viu, pero por desgracia, para min neste caso, a presunción de veracidade e a suposta objetividade dos asentes de policía pesa moito diante do juicio. O sea, que teñen todas as de gañar polo que dis, se eles están... É a túa verdade contra a súa, pero eles están por encima por esa presunción de objetividade, non? Claro, eles teñen un amparo que eu como persoa, como cidadano, non teño, e o que parece claro é que, bueno, intentan un castigo exemplarizante, como xa fixeron no caso de Surso, acalar unha protesta, acalar a loita polos dereitos sociais, que en definitiva que nos moveu en todas estas semanas e que nos move na loita pola Rotonda. Sigues defendendo a túa inocencia, ti non empurraches a ninguén ni fixeches nada? Non, nin se me ocurre andar metido neses jaleos, non? Por desgracia, esa moita dor está provocando toda esta serie de acusacións, todo este debir judicial ao meu redor e no movemento, pero por desgracia tamén sabemos que son feitos que están pasando en moitas partes do Estado e que por desgracia estamos nos momentos nos que a loita, a resistencia da xente que loita polos dereitos máis básicos está sendo reprimida con dureza, a través de sancións, a través de multas e ás veces tamén a través de montaxes policiais. Te sentes indefenso? Mirando para atrás, non? Eu sei o que pasou, teño moito respaldo da xente, hai moitas mostras de agarimo nesta temporada e ao final
eu sei que podo dormir tranquilo en todas estas semanas. Entendo que outras partes que participan neste asunto penso que non poden dormir tan ben e que non poden ter a conciencia tan tranquila. Teño o apoio ao agarimo da xente. O tema judicial é algo que non está nas nosas mans e que, como dicía antes, a presunción de veracidade pesa moito, como vimos no caso de Suso. Cando vai ser, perdona? No, quería preguntarte si crees que estas son soluciones aleatorias o van a determinadas personas, a lo mejor que se significan más dentro de sí. Fará raro que o diga eu, pero a vista dos feitos, que case un mes máis tarde me collan a min cando permanezo dende ese mesmo día, tamén esa tarde na rotonda, cando sigo aparecendo nos medios, na prensa, saben que son unha persoa activa, hai algo sospeitoso. Se teñen tanta celeridade para coller un rapaz que non é ese día, e eu me teño identificado por triplicado nese día, aparece na rotonda pola tarde, porque agardan máis de 3 semanas en determe e dicíndome que porque eu acudo como testemunha, non acudo como acusado a comisaría. Esas preguntas las tería que responder os axentes e os responsables dos axentes, dentro os responsables da policía local ata os responsables políticos do goberno municipal. Cando vai ser o suizo, se sabe xa ou...? Non sabemos, hasta el período de instrucción tardará, non sei, contamos que foi para lá. Hai algún tipo de imágenes sobre ese momento, sabéis? Hai vídeos, hai fotografías, así un pouco desa carreira, dos feitos concretos, non porque aconteceron afastados na rotonda un pouquinho. Moi ben, pois que hace sorte. Sí, gracias. Unha instrucción, eso de que os axentes nos seguimos presentadas testemunhas que estaban ali ese día, que tamén correron detrás do autor este que non sabemos quen é, o do agresor da patada, pero sí que é verdade que eu sempre o repito, non? Que o punto de partida nun xuizo por atentado é complicado porque os axentes presúmense que digan a verdade e a verdade é que os axentes seguen a decir unha e outra vez que digo é o agresor. Entón, é un xuizo complicado e seguramente a xuizo haxa que chegar, claro. Imaxes que podan probar máis ou menos? Hai moitas imaxes ese día, pero do tumulto, o sea, do grupo de veciñas que estábamos intentando entrar na rotonda. Isto pasa afastado, isto é un rapaz que bota a correr e dous policías detrás, e non, de momento non temos imaxes, estamos intentando falar co centro de día, coa farmacia, porque sabemos que teñen cámaras, pero de momento non temos ese momento en concreto das sucesión de agresión, non están os medios, porque os medios se quedan co tumulto, co gran tumulto, e non temos imaxes en momento. Pero bueno, sería importante. Justina divina neste caso. Sería moi importante que houvese unha grabación de como pasou. Tes máis ou menos previsto cando pode ser o suizo? Que estamos pendentes da sanidade dos axentes. Un dos axentes ten unha man, o antebrazo mancado, e está pendente de se operar. Non ata que haxa sanidade absoluta do axente non íamos ter suizo. Eu non creo que haya suizo antes de verano. Aquí o tema é que un rapaz foi o que agrediu e lle imputan esa agresión a Diego, non? Non, hai un rapaz que agrede e dous policías que saen correndo detrás deste rapaz que nós non sabemos quen é, que sí que é verdade que hai unha agresión, pero que non sabemos quen é. Diego sae correndo detrás dos axentes e do rapaz, igual que dos compañeros, para ver o que suceder, non? En ese momento é cando un dos policías di que Diego agarra, supostamente para intentar que outro se escape, non? Que o agarra, o empurra e o de pequena puñetazos na espalda. É unha agresión distinta, inventada, sirve que o diga así, pero é ese momento o que se está imputando a Diego. Moi ben, pois que a sorte, grazas.